Cabo de Cruz contou este sábado coa celebración de dúas bandeiras. A primeira foi a feminina, a sexta bandeira Concello de Boiro, mentres que a masculina contou coa quinta bandeira Marina Cabo de Cruz. A sexta bandeira Concello de Boiro e a quinta bandeira Marina Cabo de Cruz celebráronse este fin de semana no municipio boirense. A primeira quenda foi para a modalidade feminina que rematou co Mecos Coruxo Isabel na primeira posición cun tempo total de 23 minutos e 7 segundos. A segunda posición foi para as locais de Cabo de Cruz, que sumaron na clasificación xeral 33 segundos máis que o Mecos. Desta maneira, na clasificación xeral desta Liga Galicia Calidade, o Mecos Isabel é o líder da competición con 75 puntos, un máis que o Ares. En cambio, as de Cabo da Cruz son sétimas, seguidas do Mera, Rianxo e Muros respectivamente. Na modalidade masculina, na quinta bandeira Marina Cabo de Cruz, a primeira posición foi para o Ares, seguido do Mecos Isabel e San Bartolomeu o Bersea. Por outra banda, o Cabo de Cruz rematou sétimo, o Rianxo noveno e o Muros décimo.